San Bernabé está situado na parroquia de Martín, é un núcleo importante que incluso, según veciños me teñen dito, que alí se iba a facer unha iglesia pegado ao que é o santuario. Está cerca do Eo, cerca da Marronda, é dicir, é cerca da área recreativa da Corte Vella, é dicir, é un sitio emblemático, e despois ten outra virtud, que está nun punto que se pode dicir entre catro concellos, moi cerca, porque está a Fonsagrada cerquiña, está pegado á Ribeira de Piquín, está pegado a Pol, está en Baleira. É dicir, está dentro da naturaleza, como digo eu, pura e dura, que eso é moi bonito, non? Eu chámome Tino Díaz, son de Esgrade, da Pousada do Boieiro, da parroquia de Coelledo, Baleira. E bueno, a miña misión é explicar o que é o santuario de San Bernabé da Xesteira, na parroquia de Martín, un santuario milagroso, sacro logo, donde a súa misión é a auga, é dicir, a misión dese santuario é que ao carón do santuario pois hai unha fonte. E eso, como moitos, como máis na provincia de Lugo, pois esa fonte colle o nombre do sacro, é dicir, dese santuario, non? E alí os devotos, pois, teñen pois dúas formas da devoción. Unha é ir alí, beber auga, traela para casa, e despois na casa, pois, si teñen algunha enfermedad, pois o que fan é botala na enfermedad, ou se non, para prevenir para que non lles veña a enfermedad. Ese é o primeiro punto, que o máis simple, non? A segunda parte é que a min é a máis interesante, é a xente que vai alí e móllase con uns panos, móllase a cara ou os ollos ou a parte onde este enferma, e despois pois deixanas colgadas alí no que é a naturaleza que hai ao lado, e eso para eles é un como un milagro según vayan pudrindo o que é dicir os panos ou os zapatos ou a parte que teña que deixen do corpo, non? Según vayan pudrindo, pois eso eles implícalles de ser un milagro que lles vaya desaparecendo a enfermedade. Ese é o principalmente o da santuario. Despois, no interior tamén teñen, como quer dicir, unha devoción da cera, é dicir, partes do corpo que tú das unha limosna por a parte do corpo, xa bendice o que é o sacerdote, e tamén a xente pois vai por eso tamén, é dicir, pero bueno, pero a principal é a auga, a auga desa fonte, eu creo que nace incluso no que é os cimentos do santuario, e alí hai moitos devotos, moita xente devota, e na cera tamén. A celebración principal celébrase o día 11 de xuño, alí hai moita xente, dicen misa prácticamente todo o día. Antiguamente, agora non, aunque hai agora, bueno, fan festa algúns anos, pero antiguamente alí había merendas, non era solo a parte da devoción, era unha festa de merendas e de festa do pueblo, non? Principal. E da devoción, pois, eu prácticamente pois non ten máis sentido. Pois alí ao carón pois naceu un personaxe importante para non só para todo Galicia, que foi Arximiro Rico, o mestre dos mestres, no mismo pueblo. Eu me figuro que Arximiro bebeu moitas veces desa fonte. Eu algunha vez digo, oh, pois, a mellor hasta lle, aunque non creo moito nos milagros, hasta lle afectou, no? <laughs> Porque el foi, naceu no 1905 e mataron no 1 de octubre do 1936. El vivía alí, tiña a escola un pouquiño despois do santuario, e el non daba solamente clase era mestre titulado, pero non daba solamente clase aos nenos titulados, daba clase aos de bachiller e aos de magisterio, donde sacou profesores. El tiña a súa obra de teatro, tiña o seu coro e tiña unha biblioteca que naqueles tempos dicían que era máis importante que a que había en Lugo. El, como dicía, min vanme matar por aprender a ler aos nenos, e mataron por aprender a ler aos nenos. Bueno, pois é un legado que está moi pegado ao santuario, moi importante, porque eu, pro meu entender, a devoción de todos os devotos que van alí son porque creen que as enfermedades moitas veces pois, cúranse de outra forma, pero a mente cura moito. E Arximiro tamén lles curaba a mente aos nenos para que foran máis aló, non? Entonces eu creo que está a devoción dun lado e está a devoción de outro lado.